Imos falar de fútbol nos próximos minutos aquí en Radio Culleredo nesta terraza de Luns, na que sempre falamos dos resultados dos equipos que seguimos aquí en Culleredo porque son os que teñen peñas, tanto a madridista San Miguel, que sirve ao Madrid, que gañaba con apuros esta fin de semana e con ese polémico penalti 2-1 ao Rayo, pero que sigue aí a estela do Barça tentando loitar polo título de Liga, pero contestado pola súa propia afición. E o Deportivo que tamén gañaba sobre a bocina, xogando ben, pero sin amosar colmillo, moita superioridade, e aí está, pois nos postos de cabeza, recortando diferencia co Racing, que perdía co Granada, pero amosando carencias que ao mellor se poderían paliar esta tarde-noite, porque hoxe remata o mercado invernal e o Depor pugna porque chegue Riqui, o xogador que xa ten fichado do Albacete, pero ten fichado a partir de xunio. Chegará Riqui ou un centrocampista que o Depor necesita como comer, pois antes de que remate o mercado invernal, chegará ese 9 de garantías que ven pedindo Fernando Blanco aquí en Radio Culleredo tanto tempo. Quen será ese xogador que nas redes sociais nas últimas horas vai marchar de xeito inesperado do Depor e que vai doer? Si é que é certo e non deixa de ser un rumor. Bueno, temos xa salsita futboleira para compartir con Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Que tal, Fernandos? Moi bo día aos dous. Moi bo día. Hola, bo día. E, bueno, esta fin de semana foi complicada. Blanco, case lle deixamos que empece primeiro a San Pedro porque non sei se vai rajar hoxe. Que te parece? Sí, empezamos por el, que raje. Lle damos a palabra e que nos explique quen acuñou que explique, por favor, quen acuñou a frase esa de que 90 minutos no Bernabéu é moito longo. Bueno, ahora hai que ampliar un pouco. 90 minutos, máis o desconto é moito longo. Bueno, que pasou onte, San Pedro? Que pasou onte no Bernabéu? Que a xente está de uñas con ese penalti. Eu non vin o partido, teño que dicilo, leín, pero non vin o partido. Que pasou? A ver. No, bueno, a ver, resumo do partido. Primeira parte, bueno, mellor dito, primeira media hora, 35 minutos, ben, a verdade é que ben, sin locuras, pero bueno, ben, sabendo que se xoga, intentando, bueno, metendo Vinicius un golazo, non significa que o queira máis, pero bueno, un golazo, é benvido. Pero xa nos últimos minutos da primeira parte xa empezaron a cansarse, xa se lle dou un pouco de chance ao Rayo, xa, o que pasa sempre, media hora boa e despois a dormir, non? Sobre todo se mete un gol ou dous. E na segunda parte xa foi directamente un auténtico noxo de equipo, non? O Rayo moi ben plantado, tapándolle todos os espacios, sin facer tampouco aí o partido do siglo, pero bueno, sí me gustou bastante máis como xogou o Rayo que o non xogo do Madrid. Ganou pois por unha chiripa de penalti. A ver, que o penalti é penalti, aquí na Cochinchina. Pero bueno, non deixa de ser triste, non, que teñas que ganar por un penalti no minuto 99. A ver, que sí, que o fan moitos equipos, que na Premier é unha cousa que ocurre todas as semanas en algún partido. O propio Deportivo ganou no 94. Sí. Igual, ganou igual. Tamén con un penalti, pois que un penalti que tamén é xusto, ao meu modo de ver. Sí, pero foi de penalti, non se crearon ocasións. Bueno, o Madrid tampouco tuvo moitas, puxou un pouco ali hacia o final do partido, pero é un acoso que non é derribo. o que fixo onte o Madrid, por exemplo. Acosou, estivo aí ao final, dalle que te pego, pero sin crear ocasións tampouco. O Rayo, claro, encerrado coa Lameixa, sobre todo dende a expulsión de Patecis. E bueno, pois, mira, o sinto, non lle desexo ningún mal, pero igual estamos mellor sin Bellingham un mes, ou un mes e medio, que descanse e se replantee as cousas. Porque bonitos partidiños que estaba facendo. Outro día corría como un polo sin cabeza. Correu, sí, pero sin cabeza. Entón, pois mira, non sei se isto terá algún tipo de solución, de remedio. Si a ten, que os xogadores, vale, eu son defensor da autoxestión, por suposto que sí, pero teñen que ser eles os que den o paso ao frente e os que xoguen seguindo unhas pautas, evidentemente,
unhas indicacións, estudiando tamén un pouco, sabendo contra quen van a xogar, porque non é o mismo xogar contra o Benfica que contra o Rayo Vallecano que contra o Albacete. Pero é o que decías ti, Fran, o día do Albacete, vale, fixeron o ridículo polo resultado final, pero non foi o peor partido a nivel de xogo. O decías ti outro día. Bueno, é que o día do Albacete xogaron mellor que onte, sin ir máis longe. E a mí con Albacete me gustaron. A mí me parece que pelearon, polo menos. Quitando eses primeiros 30 minutos, onte os primeiros 30-35 minutos, bueno, vale, te digo que ven. Pero bueno, no, os brotes verdes que se ven nun partido, xa decía Mbappé outro día, non podemos estar un día así e outro non. Arbeloa dicindo que non é Gandalf o mago. Bueno, non se pode negar que simpático é. Sí, home, pasou polo de por algo simpático tiña que ser. Claro. Blanco, ti coincides dende o punto de vista técnico con o análisis do aficionado neste caso? Bueno, moito no, o sea que teño que decir que efectivamente o Madrid está en un proceso de atasco a nivel futbolístico e prova delo que yo demostran aos aficionados cada partido que xoga no Bernabéu, así que non é cómodo xogar así e que con esas pitadas que lle pegan cada día que sale, porque ve que o equipo non está rindindo a nivel que se esperaba, ¿no? Bueno, pasa que Blanco, perdón, eso a estas alturas da vida, con que xa non son xogadores, son megaestrellas os do Madrid, que lles piten no Bernabéu, que lles ten que dalo exactamente igual. Ainda tiña que ser unha motivación, como era para Cristiano. Tiña que motivarlos ao máis, sacar o amor propio, pero é que estes non teñen amor propio. claro, E que non o teñen, e o están demostrando días citando Courtois e Mbappé, porque o Valverde anda deprimido. Sí. Entonces, bueno, despois é o que falamos, pero non porque fora ao Madrid, porque me imagino, eu o digo sempre, que se fora o Barcelona pasaría o mismo, o sea, o partido, quizá o resultado xusto hubiera sido un 1, pero claro, o Madrid, o árbitro veña a descontar minutos, outro máis, non pode ser que un partido en lugar de un desconto era unha prórroga. O sea, o partido acabou cando o Madrid meteu o gol. Que pasa? Que moitas veces o están dicindo ahora os ex-árbitros que cando pitan un penalti no Bernabéu, dice, desde aquel día non volvín a pitar máis, no caso do Barcelona pasa igual, é que benefician aos grandes sempre, o sea, non é... se demostrou incluso onte aquí con o fútbol femenino, que lle pitaron, xogaba o Depor co Real Madrid, 2 penaltis ao final que non eran nin penalti, o sea, non, eses beneficios agora con o VAR tiña que ganar como ten que gañar, e me parece ben que polos cambios e polas faltas e polas expulsións desconte 4 ou 5 minutos. O que non pode facer é estar aí hasta 115 xogando, porque eso desprestigia o fútbol e non lle beneficia tampouco ao Madrid. O sea, así que moita xente dice que si ahora se escapa o Barça con moitos puntos, a Liga queda descafeinada. Bueno, pois quedará descafeinada, pero non pode ser que nin o Madrid, nin o Barcelona, cando surgen estes temas, se sean axudados desta forma e os árbitros estén amedrentados cando van xogar ao Camp Nou, van a xogar ao Bernabéu. Sí, porque cando veñen en Riazor, moi asustados non están, Esa é a diferencia que vexo, o sea, un pequeno, se ve unha copa aquí co Atlético de Madrid, o sea, como lle pitan a un pequeno, e fai pouco mencionaban ainda tamén en esta liga que aos do Depor les chamaba polo número, nosotros les chamaba polo nombre. Entonces, veo que a pesar do VAR, a pesar de todos os adiantos que teñen, e agora a nivel dos árbitros que lles exixen moitísimo, que hai moitos con 2 carreiras, 3 idiomas, pero a nivel futbolístico penso que eu creo que están ainda peor que antes. Non foi físicamente, pero a nivel de conocimientos de fútbol, agora lles piden outras cousas e penso que eso, para min, desprestigia o fútbol. Ayer, cando empata de Frutos, creo que foi, pues bueno, sí que despois lle expulsa, que San Pedro dice que, bueno, que foi un penalti legal. Eu, polo que escoitei a varios árbitros, falla no despexe de balón, sí que lle dá ca perna, o sea, con a perna na rodilla, pero que igual en outras circunstancias, se o Madrid fora ganando 4-0, dudaría moito que o pitara, pero bueno. Entonces, pero que se pita, que se soe pitar? A intención ou o resultado?
Eu creo que a intención, non? Pero a intención non era pero a intención non era darlle unha patada ao futbolista, A intención é darlle o balón, en ese momento o balón queda desviado e lle pega na barriga, pero para min claro. Non é penal. Ok, vale. Ti non tes a intención de darlle, pero lle das unha patada casi na cara, pois a ver, un pouco de penalti como que sí que é. Entonces, bueno, quero decir que o Madrid, sobre todo na casa con un Rayo Vallecano que son, con todos os meus respetos, 4 amigos comparado con o Madrid, tiña que ter outra solvencia, gañar de igual, 2-0, 3-0, 4-0, pero sí que ahora mismo é difícil, ¿no?, golear porque pasa en todas as categorías, non hai rivales pequenos, hai máis igualdade, os equipos están mellor preparados e a verdade que o Rayo lle planteou moi ben o partido, pasa que para min lle sobraron os 10 últimos minutos, pero polo resto, bueno, que pasa que na Premier, mira, na Premier é moi habitual que haxa 8, 10 e máis incluso minutos de desconto, é moi habitual. Sí, pero ahora a Premier a nos ahora mismo nos saca moita ventaxa a nivel futbolístico e de fútbol, lo ves ahora na Champions tamén, que ten 5 equipos aí o Madrid o salva que ten a Vinicius, a pesar de que o campo non o trague, ten a Mbappé, que unha genialidade como o golazo que meteu che salva o partido, pero despois o que ti decías de Tchouaméni, Camavinga, Bellingham, están a un nivel baixísimo, o sea, non están ahora mismo como para xogar no Real Madrid. O que pasa non o sei, me gustaría sabelo. Creen que con Arbeloa se iba a solucionar o tema, pero vexo que sigue igual, E aí que falta, mister, aí que falta, é dicir, é un problema de que hai que facer un cambio xeracional, é dicir, fichar outros xogadores e que se marchan a maioría dos que están, que en algún momento, como no caso Vinicius, é o que di un pouquiño San Pedro tamén, non? Que é o mellor que cambiar, porque cambiar o adestrador parece que non funciona, que é un problema que está dentro do vestiario. Aí, técnico, mister, que facemos? Que facedes os adestradores nese caso? A solución non é moi doada no sentido de que aí, desde logo non o conozco o director deportivo do Madrid, penso que o que ficha é Florentino, entonces que pasa que normalmente ficha os mellores xogadores do mundo, como foi con Mbappé, como foi con Vinicius, como foi con moitos deles que son de un nivel, que pasa que despois acoplalos a todos e con os egos que hai no vestuario é moi complicado. Tens que, pues bueno, ser unha gran figura, ter moita calma, como me gustaba moito o estilo de Ancelotti, pero en canto ti digas unha norma e non estén de acordo, pues se te poñen en contra e sabes que apenas se respeta, que foi a salida de Xavi Alonso e vamos a ver o que dura Arbeloa, porque xa se está falando de que si podía vir Mourinho, si pode vir Klopp, o sea que non están contentos tampouco con él ahora, o sea que non é fácil torear con eses miúras que ten aí no vestuario porque van sobrados de todo. Si me deixades, escoitei eu outro día, fai 2 ou 3 días, unha anécdota que non sei se será ilustrativa das cousas que pasan no vestiario do Madrid, pero é unha chorradiña, unha cousa tan sinxela como que, bueno, polo visto, no vestiario de Madrid teñen unha especie de orden establecido por antigüedade, me parece que para ir ao oficio, non? Para que os fisios, hai varios, pero non hai 20 fisios. Bueno, pues para que vayan atendendo a un xogador ou outro. E dende que chegou certo xogador, o sea, máis Tantono, para ser máis exactos, se iba sempre colando. E lle foron chamando a atención unha vez, outra vez. El non facía caso, chegaba ao día seguinte e se colaba, non respetaba, digamos, esa xerarquía, non? Que entón, din por aí, din os rumorosos, que cae mal no vestiario por eso, que a súa baixada pois se debe a que o único compañeiro con que se leva ben é que é Fede Valverde. Pero bueno, eso, é o que din os rumorosos. Que non fai máis que... No, que digo eu, indicativo, claro, que non fai máis que seguramente un rumor, pero non fai máis que avivar
a teoría de que en vestuarios como ese non é fácil. Todos sabemos o que chegou a comentar o propio Arsenio da anécdota de que Arsenio cando estaba no Madrid, que claro, como todos os estadores, e máis Arsenio que cuidaba moito a alimentación, e que ao parecer algún peso pesado al Madrid, cando Arsenio dixo que na mesa nada de viño, dixeron, oiga, mister, aquí punto, non? Isto non o pode tocar vostede, non? Algo que, según parece, contou Arsenio, e iso dá mostra de que un vestiario destas características é complicado, non? Sí, penso que sí, que para levar a este tipo de xente, pois, non é fácil, o sea, tens que ter en conta que están, o que falan sempre, forrados de millóns, de caprichos e de... Entonces, pues bueno, para un chaval xoven como pode ser, a pesar de que xa está moi bregado de categorías como era Xavi Alonso, se lle fixo complicado, pues Arbeloa que non entrenou a nadie, que o dixo Mourinho que solamente viña do filial, pois se ten que estar facendo moi costa arriba e tragar moitos sapos para poder estar aí, no? Porque se non tes os xogadores da tua parte... Bueno, Zidane tamén viña do filial e tampouco tiña experiencia. Pero claro, sí, pero bueno, foi unha figura mundial con dous balones, un balón de ouro... Que eso é o que miran, pero non o miran solamente no Madrid, que eso entrenas aquí en terceira división e miran quen é o primeiro que che dice que é xogador e ti con quen empatache. O sea que... Non é só no Madrid, para que claro, Madrid e Zidane era unha figura que ainda que viñera dos infantís hai un respeto, pero digo moito co haxa ahora con Arbeloa e máis nas circunstancias que entrou, non? Pero bueno, cada cousa que decimos simplemente é unha prova máis desa autoxestión, non? Que leva, parece ser que leva moitísimos anos facéndose no Real Madrid, e seguro que noutros equipos tamén. Pero por eso é que non se sabe a que xoga, non ten un estilo definido, claro, porque se autoxestionan eles. Eu creo que a resposta pode ser esa, simple e llanamente. E a solución, Fernandos, entón, tiña que ser que dende arriba se respaldase o equipo técnico, un corpo técnico que puxera man dura o que decidise e que non decidan os xogadores, entendo eu. Digo dende o punto de vista aficionado insenuo. Home, non, igual é peor o remedio que a enfermedade, non o sei. Non sei. Pero está claro que si xa o intentou Xavi Alonso, que decía que cando tuvo conflito con Vinicius de apartalo, e de arriba che dicen que non, que ten que xogar. Por eso digo eu, respaldo técnico, non? É marcharte ti. Outro día saleu aí tamén, eu vin na tele como lle gravaban, porque ahora claro, con estas cámaras que teñen e de sonido, salían para adestrar non recordo que xogadores, e quizá viña tarde decía multas, pero claro, quen se atreve mellor a meterlle unha multa económica? Primeiro que lle dá a risa que lle metas a un xogador deses 3.000 euros é a calderilla, claro. Non? Pero ayer me di conta que xogaba o Almería, o Granada contra o Racing de Santander, foi ayer, non? Sí. Bueno, pues un dos xogadores do Granada chegou tarde a charla, se quedou dormido, Pacheta, xa que era un dos xogadores titulares, o mandou ao banquillo. Pero claro. Que pasa? Que se ti o mandas ao banquillo ou incluso o mandas pa casa, que pasa? Te estás xogando moito, o Granada non vai moi ben, é un dos seus titulares, me van a botar a min, pois non che queda outra que fixo, que no minuto 60 pois o puxo a calentar a quentar e saleu a xogar. Bueno, menos mal que ganou o partido, pero a veces tampouco podes prescindir de Vinicius e Mbappé porque sabes que vai en túa contra, ¿no? A ver como queda o tema, porque Madrid, bueno, aí está aí a un puntiño, se non o digo mal, do Barça, a cousa non vai tan mal, pero bueno, tenen que arranxar. Blanco, sí. É unha pregunta, ti que viches, deduzco que viches onte o Granada Racing de Santander, non? Sí. O partido. O Racing foi tan cochinote como foi aquí? No, menos. Pero sabes que pasa que eu penso que o Granada por aquilo da clasificación o despreciou, non? O sea, aquí se xogaba moito, plantexou o partido completamente distinto, non hubo
esas patadas, eses agarrós, toda a forma como fixe aquí. Aquí xa eso viña predispuesto, eu viña facendo adestrando toda a semana. O que pasa é que se veu aí con un Granada que estaba fundido casi nos postos de descenso, e gracias a que ganou ayer para recuperar algo, pero nin por asomo foi como o partido de aquí, que va, nada. Bueno. No, pero o certo é que ahora que falades de segunda, eu escoitaba falar a San Pedro agora do Madrid, que gañou pois con ese penalti, que bueno, que San Pedro defende que Blanco non, pero que ao final o Depor lle pasou o mismo, gañou de penalti. E si é certo que xogou o equipo de Hidalgo antonte, bueno, home, xogar ao fútbol xogou, pero non amosou nin colmillo, nin pegada, nin convicción. Non digo que os xogadores non corran, a mí si me parece que hai compromiso nos xogadores do Depor, pero hai como aparte unha falta de calidad, non se pode comparar coa plantilla do Madrid, pero a mí me preocupa que o Depor sigue adolecendo máis que de un mediocampo e de un dianteiro, de un adestrador que faga xogar o equipo de verdade como merece, o que saiba interpretar os rivais e que saiba xogar para ascender, que é o que se lle pide, por moito que digan que non. Que vos parece o partido desta fin de semana? O Deportivo gañou, pero nos tuteou en algún momento do encontro un colista da segunda división, Sí, bueno, penso que foi unha cousa parecida ao do Madrid, non tanto na prolongación do tempo, pero sí que un minuto no tempo, o sea, un penalti no tempo de desconto ante un rival que estaba afundido nos postos da clasificación, que se está xogando moito, e incluso non lle deixa xogar a Chacón, que é unha das súas figuras por aquelo da cláusula do medo. Entonces, eu penso que o Deportivo tiña que demostrar moito máis en ese campo e non o fixo, o sea, tuvo que gañar gracias a ese penalti de última hora e sin xogar a nada ante un equipo que, lógicamente, se está xogando moito, que ahora na segunda volta van a apretar todos, pero que non quita que está nos postos de descenso. O sea, ese partido tiña que gañar con outra solvencia. E si mete a Cultural Leonesa ese balón que foi ao pau xa no minuto 3, a ver que fai o Depor. Menos mal que, bueno, esta vez a sorte estuvo do seu lado, pero sin un xogo brillante. Un equipo que vai aí de terceiro na clasificación. A mí, si non me dicen, eu estaba facendo os comentarios para Radio Voz, se a mí non me dicen, comentei en antena, que cale dos dous o que se está xogando o ascenso e o descenso, se non sei a clasificación, non sei cal dos dous era, Pero vos parece que tema de motivación dos xogadores, que a mí non me parece que teñan falta de compromiso, como denuncia San Pedro que pasa no Madrid, non? Pero a mí me parece simplemente falta de calidade e de que dende o corpo técnico non vexo que lles meta esa mala uva que se decía e esa intensidade que se require, non? Non, é un equipo moi blandiño, eu xa o dixen máis veces, sobre todo se me o día do Racing, non? O Depor tampouco é malo, nin ten falta de calidade, bueno, ten uns xogadores mellores, outros peores, pero para o que é a segunda división é un equipo moi axeitado, pero lle falta eso, lle falta garra, lle falta forza, lle falta mala uva, picardía, parecen uns rapaces xogando xuntos, non teñen ese gen competitivo que parece que o que lles falta, non? Esa intensidade de competición, non? Sí, chamo como queiras, mordiente, mala leite, bueno, pecan de pardillos en moitas ocasións. Mira, todo o que demostraron cando meteron o gol, que salieron todos como se hubieran ganado a Liga, eso é que se lles pide, ou polo menos eu, durante todo o partido. Nos xestos, nas xogadas, non? Digo eu. A pregunta do millón, cal vos parece máis penalti? Vos vedes esas dúas xogadas, que penalti pitades primeiro? O do Madrid ou o do Depor? Eu que non ven o do Madrid, entón non podo opinar. Blanco. Para min, bueno, comete un fallo garrafal tamén o porteiro da Cultural, porque están acostumbrados ahora, non sei se veñen do fútbol sala, entonces para min lle pito penalti porque sale con os pés por diante. Si aí en ese balón
o que ten que facer un porteiro é salir cas más, pero por medo a que lle den unha patada ou lle den na cabeza, emplean moitos pés, van como os porteiros de balonmán. Entonces, pero penso que digo o mesmo que o do Madrid, que se non chega a ser o Deportivo que está xogando o ascenso, dudo moito de que eses penaltis se hubieran pitado, tanto un como outro. Claro, se o mellor o penalti ao revés e o fixeran a Cultural, o mellor non yo pitaba, e o Depor se yo pitou. Igual non. Por eso digo eu que a mí me preocupa menos. Eu penso que o penalti foi, pero claro, é o que decides vos, non? O penalti foi e aínda encima se gañou de penalti cando era un equipo dos últimos postos da táboa e o Depor en teoría un candidato a ascenso, aínda que digan que non no clube, os movementos de banquillo, os movementos de fichases te están dicindo claramente que o Depor quere ascender. Eso está clarísimo. Entón, se supón... Vamos a ver, tampouco é para criticar tanto, porque vai terceiro a 4 puntos do líder. Cada partido é medio. Pero se te fixas os resultados, esta racha de malos resultados que houve, que se conseguiron 2 puntos de 15, aí o Deportivo, un candidato a ascenso, non pode deixar o albur que se den ese resultado. Claro, es decir, sería bonito que deses 15 houbera ganado 8, xa non digo máis. Pero non é bonito, é o que se lles exixe, que se lles ten que exixir. Si quere ascender con solvencia. Pero chove para todos. Sí. No, e aparte, sí que é moi manido decir que está todo moi igualado. O que pasa que, claro, estes equipos que están abaixo ahora, pois están apretando moito. Mira Málaga e Córdoba, Fernando. Mira Málaga e Córdoba. Sí, pero o tema é que aparte, pois bueno, eu ayer que che digo do tema de Granada con o Racing, pois mira, o partido que fixo aquí o Racing Santander, sin embargo, perde co Granada que tamén está aí abaixo. O Valladolid outro tanto, o sea, que o propio Leganés perdeu 3-1, o sea, que dicirte que ahora mismo van a empezar partidos complicados, se non hai ese equipo que mostre unha solvencia que barra en todos os campos, o sea, porque o Racing, lógicamente, que vai líder, tiña que gañarlle ao Granada e non foi capaz. Pero claro, os aficionados Blanco, que lle pedimos ao equipo é que si quere ascender de esa solvencia que non a teñen os outros, problema deles, pero un equipo que quere ascender se supón que ten que buscar ser o máis competitivo, o máis fiable, puntuar o máis que poda durante o ano. E iso parece que a todo agora con o Deportivo non o conseguiu. Creedes vos que antes de que remate o día, a noite, a medianoite, se fichará alguén? Non teño ni idea, non podo opinar. Eu penso que sí. Eu penso, ademais, fíjate que a parte de Ricky, que eu creo que vai a vir ahora en este mercado de inverno, que non van a esperar a xunio, máis que nada porque ahora económicamente o Albacete con as taquillas de partidos do Madrid e ahora o Barça vai sobrado, e logo se dá unha circunstancia curiosa, que desde que empezaron os rumores de que tiñan fichado a Ricky, que iba a vir despois do mercado este de inverno, que a mellor lo deixaban vir en junio, que xa queda libre, pero que leva 4 partidos sin ir convocado, e o Albacete ganou os 4. Anda. Entonces, digo, o deixarán vir, ¿no? Eu conto que veña Ricky e que veña un dianteiro. Por moito que moita xente diga que un central ou un medio, aí non hai nadie que meta un gol. Queda un diante, un contra un, Stoico, Mulatieri, unha serie de xogadores, ao final tes que marcar o gol de penalti e gracias. A ver a quen traes, porque, bueno, ao límite salariales sigue estando aí, en que o Depor teña cartos, tampouco creo eu que teña tanto a marxe con diferencia a outros equipos para traer xogadores, senón entendo que xa os hubiera traído, non? Digo eu. Home, eu penso que o que pode traer, pues bueno, Ricky pode traerlo traspasado, porque é adiantado, porque sabe que en junio queda libre, e despois mirar a ver se é capaz de traer unha cesión de Carricaburo, o Iceta ten que traer un dianteiro cedido, ainda que sexa, pois eso, esta final de temporada e con opción a compra, e se non, pois, oye, de volta, pois, que non sea con opción. E ti crees, mister, que se non trae a Rique faría mal o Depor? É dicir, por non gastar eses cartos, ser prudente, non traelo agora?
No, eu penso que no, o sea, o equipo, xa digo, para min o problema ahora mismo non está no medio campo, a prova é que... Está na punta. No, é que ten un montón de xente aí pa o medio e moitos nin os pon, o sea, independentemente de que xoguen máis ou a un lle guste máis ou menos, e que tenga a Diego Villares, ten a Mario Soriano, ten a José Ángel, ten a Stoico que xoga no medio, e que despois ten a Grajera que non o puxo ahora ningún minuto, ten a Patiño, ten unha serie de xogadores. Eu penso tamén que o Depor ahora mismo, a nivel de línea defensiva, o vai a notar moito cas incorporacións de Simo Escudero, que ainda que solamente estén pa 20 minutos, unha por as lesións e a edad, se nota moito. Outro día se notou, Outro día se notou. Que esa xente cando sale, pues bueno, ten un currículum, outra cosa que lle falla a forza física, pero para 20 minutos, un cuarto de hora están. Entonces ten un bon golpeo de balón, ten unha veteranía. Entonces a min me preocuparía máis, como veño dicindo sempre, que veña un dianteiro que non un defensor un medio. E antes de que remate o día San Pedro, fichamos a Mourinho ou deixamos a Arbeloa? Pois eu, mira, que queredes que vos diga? Se ao final de tempada pase o que pase, hombre, a ver, se gana a Champions, pois igual ten que seguir Arbeloa, pero como eso non vai suceder, pois que volte Mourinho. Mira, peor que Xabi Alonso non o vai facer, Mira, que a mí non... É un gran entrenador, pero a mí non me gusta, A mí non me gusta. É un gran adestrador, É un gran adestrador. Eu digo sempre, a min me cae ben porque estivo no Madrid. Si en lugar de estar no Madrid estivera en calquer outro equipo, en el Barça, o detestaría, por exemplo, como xa estivo tamén de traductor, pois o detestaría con toda a miña alma. Eso estou convencido. A mí me cae mal, porque non se eliminou da Champions, pero bueno. Aí falaban da traída de Mourinho, o que falamos ahora anteriormente, para poñer un pouco de orden e respeto no vestuario. Se ve que o que falla ahora mismo, porque saben que Mourinho... Non para facer unha renovación táctica. Non polo fútbol, pero sí que hasta ahora é un entrenador que se deixa respetar no vestuario. Sí. Oiches, e se non lle respetan, lles mete un dedo nun ollo. Exactamente. Como fixera con malogrado Tito Vilanova. Que de poder elegir, casi me quedo con Jürgen Klopp, de poder elegir. Sí. Incluso con Joachim Löw, por moito que sexa un pouco cochino e se mete o dedo na nariz, pero... Ai, no, adestador de Alemania, no me gusta, nunca me convenceu. Os alemanes sempre lle funcionan ben ao Madrid, salvo... Mira, vos vou despedir con unha maldad, que a Blanco lle vai facer moita gracia, a ti ninguna. Por que non fichades a Hansi Flick, que é alemán? Mira, non me importaría. Como que non te importaría se puxeches a parir hai pouco? Cando, pues non. Dixeche que sempre o votan ou acaban votando, que no Bayern o votaron e que non iba a durar no Barça. Pero eso non é unha opinión, é unha realidade. Aparte que no mercado de inverno non entran os adestradores. Xa. No, pero xa che digo, non me importaría que viñera Flick. Fernando, estamos fabulando, xa sabemos que o mercado de adestradores, pero bueno, estamos fabulando un pouquiño así, facendo un pouco broma, unha maldad que se me ocurriu. Hansi Flick, bueno, vaya titular, Hansi Flick ou Madrid, madre mía. Bueno, non sería o primeiro entrenador que pasa polos dous equipos, Non, moitos non hai, pero así facendo exercicios de memoria Irureta no Celta no Depor, mira, fíxate. No, me digo do Madrid no Barça. Bueno, home, pero igual a rivalidade por aí, para a nivel distinto, pero a rivalidade Celta-Depor é como un Barça-Madrid, pero aquí. Sí, no, pero estou pensando así, algún entrenador, xogadores sí, pero entrenadores que estiveran nos dous equipos. Eu non me lembro, ti te lembras, Blanco? No, ahora mismo non me dou conta de que... No, eu penso que non, pero igual non hai moitos, Sabes, a Lenio Herrera non. Miguel Muñoz no Madrid. Antic non estuvo no Barcelona unha temporada. Sí, creo que sí. Un ratillo. Estuvo no Barça, sí, pode ser.
Arrea, pois sí que buscache, oíste? Sí que buscache ben sin ordenador, porque estás aí sin ordenador, estás por aí. Estou no coche, o sea que... creo, a ver, igual estou metendo a pata. No Atlético estuvo, no Madrid tamén, que o despediron indo líder, e no Barça eu creo que tamén estivo. A ver, rematamos, que nos vamos de tempo, pero teño aquí, estou mirando eu, estuvo no Atlético, estuvo no Oviedo, estuvo Barcelona, Celta de Vigo, y yo creo que estuvo en el Madrid, ¿no? Bueno, pero non sei se estuvo en el Madrid, Sí, no Madrid estuvo, que o votaron sí, Real Madrid, sí. Real Madrid del 90 al 92, no Barça no 2003. Sí. Pues mira, bueno. A ver, cal é o meu premio? Teño premio. Bueno, ahora un manoxe de grelos. Sí, unas navizas. Ahora os nosos servicios técnicos contactan con usted. Non colgue. Moi ben. Usted quede aí, non colgue. Usted sigue esperando moito. Moi ben. Fernando Sampedro, Fernando Blanco, moitas grazas. Falamos de fútbol a semana que ven. A vos, unha aperta. Vamos a ver se somos capaces de gañarlle ao Albacete, que é un rival complicado fora da casa, e a ver se o próximo lunes falamos de algún fichaje poder. A ver se o Madrid tamén se calman as augas e vai todo como ten que ir nun club tan grande. Gracias aos dous, un saúdo, moi bo día. Bueno, cuidado con Vallejo este fin de semana, Cuidado con Vallejo este fin de semana. Sí, a ver se nos hace aí un 7, sí señor. Unha aperta, un saúdo. Unha aperta aos dous. Hasta logo, chao.